dubido moito que lles poida sacar un sorriso sequera ao grupo que ten hoxe. Non confías na miña capacidade como médica, Carolina? Non é iso, doutora. Entón que é? Nunca vi xente tan amargada e deprimida como os que están aí fora. Son todos uns incomprendidos da sociedade. Pois entón, será mellor que vayas facendo pasar, non é? O que vostede diga, doutora. Con primeira bata, Carolina, que estamos traballando. Eulosio Ribeiro. Pase, séntese por ali. Como dixo que se chamaba vostede? Eulosio, doutora, máis coñecido polo alcume do home do saco. Armando Xesteira. Pase. Agora mesmo. Senta o carón do home do saco, señor Armando. Pode chamarme apalpador, se quere que é como teño por costume chamarme. E iso por qué? Porque non podo controlarme, teño que apalpar todos os bandullos que atopo. É un universo que teño que me quedou el con. Está ben, isto hai que tratarlo. Por iso estou aquí, doutora, por iso estou aquí. Antón Fontao. Presente. Pase, séntese por ali. Non debería comer na consulta, que vai poñer todo perdido. Podo lle asegurar, señora doutora, que é preferible que coma isto a que faga unha carnicería con todos vostedes. Non ve que son un lobisón? Está ben, mas procuro non lixalo todo de graxa. Ainda queda máis, señorita Carolina. Quedan as tres Marías, señora. María dos Meles, María Castaña e María Silveira. Pasen, por favor. Senten aquí se son tan amables. E non lle sería mellor que se soltase, miña señora? Xa nos gustaría, xa, doutor. Por iso estamos aquí. Por ver se vostede é que nos resultar. O médico de cabeceira non atopou medicación axeitada para separarnos. E aquí estamos, con a médica de todo. Que vergoña, como se decate na aldea. É preferible isto que andar todo o día pegadas, non? Non é antílope ter un mundo que nos separe. E aquí estamos, con a médica de todos e con bata de payaso. Xa estamos todos. Quedaba eu que me atrasei un chisco porque perdín o coche de liña. Non tiña cita hoxe, mas vengo do taller de risoterapia anunciado na porta e chamou a atención. Teño ganas de rir un pouco. Podo quedar? Todos os que teñan ganas de rir son benvidos na consulta da doutora Ledicia. Pase vostede. E quen é esa doutora Ledicia? Son eu, señora, psiquiatra e psicóloga, especialista en terapia de humor. Sente aquí, ao meu carón, que hai un tallo baleiro. Tallo, non é, mais ben é coxiña. Os meus anos xa me custa baixar o cu. Ofrezolle a miña cadeira, se quere. Moitas grazas, mas seguro xa couguei e non ergo de novo. Xa estamos todos entón. E parecelle pouco, se cada un destes vai por dous. Contróleme esa lingua, que xa non traballa vostede na clínica veterinaria, e aquí os pacientes entenden. Vai-me dicir vostede que este se entende máis ca... Pode vostede retirarse un chisco, que se é preciso, xa chamo. Viñeron vostedes aquí hoxe porque teñen problemas, porque se senten mal consigo mesmos ou co mundo que os rodea. Mais iso vai acabar. No meu taller terapéutico de risoterapia imos rir todos en calla e esquecernos dos nosos problemas. Imos rir do mundo, imos rirnos de nós mesmos. De noso xerrito do mundo. Mal comenzamos. Rir está ben, mas hai que mirar de quen. Temos que pensar en algo divertido e tentar canalizar nosos problemas. Empecemos por poñer a nariz de payaso que teña a cara no seu coxín. Van ver como se axuda a poñerse máis alegre. Mesmo parece que beberon con ese nariz encarnado. A rir, veña, anímense, rían porque sí, porque están vivos, porque lles sae de dentro, porque lles peta. A min isto dame moita fama. Podo comerme un anaco de brazo, doutora? Xa verá que ris. Carolina, suxeito no bisombre, por favor, e trae algo de petiscar. Isto ten alto risco laboral e eu non me vacinei contra a rabia. Vai ser máis difícil do que eu pensaba. Todo un reto para a miña carreira. Non dirá que non avisen. Está ben, van ter que contar cos seus problemas. Entre todos tentaremos darles unha solución. Empece vostede, señor Luisome, que seguro que mentre fala pasa ya fan. O meu caso
xa de 28 días, vagaba polo montes feliz. Pasado o beitizo da lúa, a miña forma humana volvía a vestirme, como a calquera de vostedes, podes asegurar. Que pasou logo? Que pasou? Vostede non me ve? Son eu un lobo. No! Son eu un home. Se o é vostede ben feo. Ben feo, sí, señor, ben feo. Non ve como se rinde mí, que non é o mesmo querer comigo.
falase, non? Entón vostede non ten ningún problema. O meu problema principal é que cada vez moi menos. Debería ir vostede ao otorrinolaringólogo. Que palabra máis longa. Esa xa me enchía a casa a metade dos... Contrólese, meu señor. Continúe vostede, señora. A verdade é que sinto que hai alguén roubando palabras e sustituíndomas por outras novas, alleas. Ás veces a mí tamén me pasa o mesmo. E sintes como se a lingua se che volvese de trapo de non usala. Non hai tempo para falar, minhas amigas, agora as palabras escribes de WhatsApp. Eu son bella, mas ainda teño moitas cousas que dicir, porén semella que ninguén me quere escoitar. Non diga iso, señora, nós estamos escoitando. O que vostede debería adaptarse aos novos tempos e amosarse máis nova, máis leda. Doutora, non pretenderá converter a consulta nun salón de estética? A nosa imaxe ten moito que ver con como nos sentimos. Fora se cano, fora se mantelo. Endereite un novo e unha nova imaxe. Xa me sinto mellor, máis lixeiro. Xa verá como todo o mundo vai querer falarlle e escoitala. Isto merece unha gargallada, unha aperta e un cantar. A bella falou, xa non vai, a súa lingua dirídense. A bella falou, xa falou,
nin tampouco